O noso instituto é especial, temos vistazas ao grande e amplo. Estamos no IES de Pollo, co reto dos 21 días en galego e máis. E o alumnado non está só, tamén participa a cafetería. Voy a ir. Hola, Anita! Hola. Participa tamén o personal da consellería. Hola! Por suposto, tamén o profesorado. A profesora Monse de Filosofía vai vos propoñer un reto. Moi boas a todos. Convidamos as familias a participar nos 21 días. Podedes subir ás vosas redes sociais un vídeo contándonos unha adiviña. Incluíde nas vosas publicacións o cancelo 21 días co galego e máis. Un saúdo a todos. Adeu! O noso instituto é especial, temos vistazas ao grande e amplo mar. Aquí o normal é que a xente sorría e disfrute vendo a nosa...